O atributo completa o significado do suxeito, indicando unha cualidade, condición ou identidade. Para identificalo, ten en conta que aparece sempre en nominativo, concurrindo co verbo ser ou estar, o eimi, ou tamén co verbo kignomai, que veremos máis adiante. Tamén adoita ir sen artigo, e concorda en caso, xénero e número co suxeito no caso de ser un adxetivo, ou alo menos en caso, se se trata dun substantivo. Para traducilo, simplemente engádeo tralo verbo, sin ningún tipo de preposición. Por exemplo, ho anthropos agathos estin. Nesta frase emprégase o verbo copulativo, e polo tanto, probablemente nos ateparemos cun atributo. Nesta frase, o atributo está representado por agathos, que como adxetivo concerta en xénero, número e caso co suxeito. Fíxate que nos poderíamos considerar agathos como membro do sintagma suxeito, pero deste modo a frase quedaría cortada, sin atributo e incompleta. Unha traducción posible da frase é o ser humano é bo. Vamos con outro exemplo. Ge apistía aitía tupolemu en. De novo, como nos atopamos co verbo copulativo, é normal encontrarnos co atributo, que é aitía, que vai tamén en nominativo, como o exixe a sintaxe grega. O atributo en grego vai normalmente sen artigo, pero neste caso, tratándose dun sustantivo, podemos engadirlle na traducción un artigo sen dificultade. A traducción quedaría entón: a desconfianza foi a causa da guerra.